Aínda que o eclipse en Ribeira será parcial, sen dúbida será unha experiencia única, máis se cabe se a observación se realiza dende encraves naturais privilexados. Por esta razón o Concello programou dúas actividades, unha ás 7 na Pedra da Rá e outra media hora máis tarde no Faro de Corrobedo. Ademais dunha explicación guiada, os asistentes disporán de gafas homologadas de balde. Vamos a habilitar 2 puntos de observación que van a ser a Pedra da Rá e o Faro de Corrobedo, e dado que o eclipse aquí vai a ser parcial e vai a ser moi cedo, tal e como nos indican as páxinas que temos habilitadas e que ten Turismo de Galicia habilitado para o seu efecto, será no entorno das 7:33 da tarde. Co cal, pois, empezaremos na Pedra da Rá con unha explicación dada por unha empresa especializada en este tipo de observacións astronómicas, que van a facer unha explicación divulgativa deste fenómeno, abordando pois conceptos básicos como a mecánica celeste, o movimento da Terra e da Lúa, tamén outros elementos como poden ser as perseidas, que tamén se van a levar a cabo pois durante o mes de agosto, o ecuador celeste, todo o que ven a ser o movimento elíptico. Aínda que a actividade é gratuita, é preciso inscribirse previamente na oficina de turismo, posto que as prazas están limitadas a algo máis de medio cento en cada unha das actividades. Que como o número de persoas pois é limitado en cada un dos lugares, tanto na Pedra da Rá como no Faro de Corrobedo, aproximadamente entre 50 e 60 persoas, hai que facer inscripción previa na oficina de turismo do Malecón, e si se lles dará despois in situ en cada un dos espacios as gafas homologadas. O Concello realizará tamén un reparto de lentes para ver o eclipse nas xornadas previas que se poderán recoller na oficina de turismo do Malecón.